Lugo ergueu as mans rosas na Praza Maior polo cancro de mama e para enviar unha mensaxe clara. Non se abandonen, que estén pendentes desto, porque realmente cando o diagnóstico é precoz, o normal ou temprano, o normal é que se poda salir gracias aos avances da medicina, gracias á investigación. Foron moitos os lucenses que se puxeron luvas rosas hoxe, 19 de outubro, para conmemorar na cidade o Día Mundial desta doenza nun acto emotivo organizado pola Asociación contra o Cancro en Lugo. Ao lado dun gran lazo formado por macetas rosas, a alcaldesa quixo lanzar neste día unha mensaxe esperanzadora e o seu apoio a cada un dos 32.825 novos casos detectados no que vai de ano. A taxa de supervivencia está xa en torno ao 90%, polo tanto, eu creo que este obxectivo, o gran obxectivo que temos que traballar desde as institucións, desde a parte social, a implicación de todo o mundo. Un dos diagnósticos deste 2018 é o dela. Noelia conmocionou os presentes coa súa historia. Ten 36 anos e está a tratamento dun triplo negativo, un dos cancros de mama máis agresivos. Optimismo que demostrou durante a súa intervención arrancou os aplausos do público en varias ocasións. Yo lo llevo con bastante ánimo, con bastante buen humor, con, no sé, eso, con ganas, con fuerzas. Tengo dos niñas chiquitinas. Delas saca a súa maior fortaleza. A maior Dafne, cun xesto completamente inesperado, saiu a acompañar a súa nai e aproveitou para pedirlles a todos públicamente o micrófono. Que la apoyéis mucho. Entre os que quixeron estar presentes este día xunto aos representantes institucionais, membros do colectivo Kogami ou as xogadoras e membros do equipo técnico do MB. Sempre temos alguén conocido na nosa familia, parentes ou familiares ou incluso amigos que sufriron, aínda que non fora de mama, de outro tipo de cancro, e é importante. Cando vives desde cerca sempre pensas que é importante apoiar. Tamén mostrou o seu apoio nesta loita o presidente provincial. Creo que o importante neste caso é a prevención, non? E que decían un pouco aquí todos, o autocontrol en ese sentido e acudir o antes posible ao médico para que isto non se estenda. Uns actos que continuarán este domingo na Muralla, onde se repartirán 1.500 plantas rosas. Nós tamén nos sumamos a este movemento rosa.